17 de xuño de 2023. A Coruña, Rúa Porta de Aires 11. Isto que oímos é a colocación da primeira Stolperstein en Galicia. Un feixe de xornalistas, a familia do homenaxeado, a alcaldesa da cidade, todos os grupos da corporación municipal e multitude de cidadáns están alí, ateigando a estreita rúa, vendo como creador desta iniciativa, un alemán de 78 anos chamado Gunther Deming, introduce unha pequena pedra de latón nun burato no chan. As Stolperstein, palabra que literalmente se traduce como pedras que che fan tropezar, son máis de 100.000 pequenas pezas colocadas no chan por toda Europa, diante das casas onde viviron as vítimas dos nazis. Na Coruña houbo 21 deportados a campos de concentración, e esta, a primeira de Galicia, está dedicada a Julio Martínez Arias. Este momento é a culminación dun camiño que comezou uns anos atrás, en pleno confinamento pola COVID-19, o día 29 de marzo de 2020. Apareceu nun xornal a nova titulada Las dos trincheras de los Martínez Arias, que falaba sobre dous irmáns, un que serviu na División Azul e outro que foi asasinado no campo de concentración de Mauthausen. Unha nova que se non fora polo contexto da pandemia e a saturación de noticias sobre este tema, quizás nunca tería existido. Podemos imaginarnos que para moitos pasou desapercibida, pero para o grupo de investigación sobre a deportación da RMH, que levaba tempo buscando a familia de Julio Martínez Arias, o preso 3406 de Mauthausen, esta nova foi un agasallo. Inmediatamente chamaron á redacción do diario, e pouco tempo despois estaban ao teléfono con Natividad Martínez, a sobriña de Julio. Nosotros, a través de un amigo que es Jorge Casanova, que es periodista de La Voz, comiendo un día con él, estábamos en plena pandemia y estaba un poco cansado porque todo era sobre ese tema y dice: "No, yo ya le dije a mi jefe que a ver si puedo escribir otro tipo de artículos y tal". Entonces Pablo le empezó a contar la historia y dice: "Oye, ¿y no tendréis documentación sobre eso y tal?". Y digo: Yo solo tengo esa carta y tal, y una foto de él, es que solo tenemos esta y tal". Y bueno, le comenté la historia y él la publicó. Entonces Carmen leyó la prensa, bueno, ese día, y se puso en contacto con él. Él me llamó y me dijo: "Mira, es que hay una persona interesada que es de la memoria histórica". Sí, dale mi número. Entonces Carmen me llamó y me comentó, bueno, que estaban intentando ponerse en contacto con familiares de deportados españoles, que mi tío, bueno, que era uno de ellos y tal, que estaban haciendo investigaciones, y me dijo que tenía lo que es digamos, el certificado del campo de concentración y que en ese certificado ponía que mi tío estaba casado y que debía de ser china la mujer o algo porque tenía un apellido un poco tal. Y dije yo: "Pues mi tío no, si mi tío nunca se comentó en casa que estuviese casado, yo no tengo conocimiento de eso". Quedamos en la cafetería Manhattan y allí fue donde lo trajo. Pero claro, después yo ya mirándolo, dijimos, pero le dije: "Pero esto se escribe como lo de la cerveza Mahon, qué cosa tan rara". Pero quedó ahí porque no habíamos encontrado todavía esa documentación, pero para mí fue una sorpresa muy grande lo de que mi tío estaba casado y bueno, y todo lo demás, claro. Todo lo demás porque hasta aquel momento nadie había contactado con nosotros. Y la verdad que fue una cosa muy grata porque a través de eso pues fuimos teniendo varios encuentros y siempre han sido muy bonitos, la verdad, Carmen. Este contacto e o descoñecido dato sobre o seu tío levaron a Natividad a buscar nunha andaina documentación antiga da súa familia. E alí, ben guardadas nunha caixa, atopou novas cartas nas que o propio Julio contaba a súa historia a un prevíster do francés chamado Charles Charretier. Yo cuando encontré las cartas, porque tienen una letra muy peculiar la familia de mi padre, todos la tienen muy parecida, y curiosamente Julio tiene letra igual que mi tía Fina. Entonces yo cuando vi las cartas, sin abrirlas, solo por la letra ya sabía que eran de él, porque tiene la letra igualita, igualita que su hermana Fina. Y le dije a Pablo: "Estas cartas son de mi tío, tienen la letra igual que mi tía". Ca axuda de Pablo, o seu home, Natividad comezou a ler e ordear as cartas do seu tío Julio. En ese proceso, cheo de emoción, volveu a conectar ca memoria da familia e a crear un vínculo cunha persoa a que nunca puido coñecer persoalmente, pero que sentía moi cercana. Entonces eu fui creando un vínculo a través de lo que él iba narrando, iba contando, yo me lo iba imaginando. Por momentos sufría mucho porque cosas que contaba, yo me ponía aquí a llorar por las tardes, ¿verdad? Los fines de semana, que era cuando teníamos un poquito más de tiempo, iba llorando con sus cartas y después de noche pensaba mucho en él. Estuve una temporada que todos los días, antes de quedarme dormida, a lo mejor los primeros 20 minutos siempre eran para él los pensamientos, ¿no? Es como que me fue creando ese vínculo. Después me afectó mucho el tema de que lo mataron, pues, un día después de su cumpleaños, me afectó mucho. Y también creé un vínculo porque curiosamente él nació un 7 de septiembre y yo un 9, entonces como que creé más vínculo de decir: bueno, es que somos casi del mismo mes y casi del mismo día, ¿no? Con esta nova e relevante documentación podía reconstruirse gran parte da historia de Julio Martínez Arias, e pronto surdiu entre a familia e o grupo de investigadores a idea de facer un libro contando a súa historia. Pero mesturar as cartas coa narración biográfica non é unha tarefa sinxela, e para ela pensaron en Francisco Fernández Naval, Chisco, un autor consagrado e con libros de temática similar, mas nun primeiro momento non estaba moi convencido. Eu empezo con achegarme a Julio Martínez Arias porque Carmen Rodeja convocame un día no Dársena, no café, con Antonio, que era o que estaba traballando hasta ese momento a posibilidade de escribir algo sobre Julio. El convídame a min a facelo eu. Eu en principio tiña moitas dúbidas porque non tiña nin moita forza interior en ese momento, nin, bueno, non tiña pensado traballar neso, non? Entón, Antonio ofréceme a documentación que ten algunha, da que me servín, e logo un relatorio feito por el de unha especie de biografía de Julio, non? Bueno, ao final acepto traer os documentos para casa e mirar. Bueno, a min este é un tema que me interesa moito, sempre me interesou. E ao final dixen que sí, non? El xa non quería seguir porque non sabía por onde empezar a narrar. Eu dixen que sí, pero tamén tardei moito tempo en saber por onde empezar a narrar. Chisco era consciente da importancia das cartas para a familia e que a el non o coñecían. Así que na primeira visita a Natividad foi ben preparado para transmitirlles confianza, co obxectivo de que lle deixaran digitalizar a documentación para traballar. Fun a ver a documentación, a tiña moi guardada, eran moi celosos da documentación, e fun cun amigo bibliotecario, que para darlles un pouco unha sensación de paz, si eu me traía para casa toda a documentación que faltaba para intentar escaneala e poder traballar aquí con ela. Veu comigo Xosé Manuel, e Xosé Manuel ali profesionalmente puxo os guantes, foi pasando a documentación, vímola e tal, e non la deixaron traer para casa. Xosé Manuel foi unha autoridade en ese momento para permitir que toda a documentación salise da casa, non? Que eles eran moi celosos en eso, pareceme ben, non? Non me coñecían de nada tampouco, non? A partir desas cartas, de entrevistas con Natividad e averiguacións que puido facer sobre algúns momentos clave da trayectoria vital de Julio, Chisco conseguiu dar forma ao libro Elexía, Julio Martínez Arias, da Porta de Aires da Coruña á Oria de Mauthausen, que viu a luz no ano 2024. Pero a pregunta é ben clara: como chega un coruñés de apenas 27 anos a un campo de concentración a 2400 km do seu lugar de nacemento? A historia de Julio Martínez Arias comeza o 7 de setembro de 1914, fillo de Julio Martínez Domínguez e de Estrella Arias García. A información sobre a infancia de Julio é escasa. Moi pouco, non se sabe casi nada. Sabemos que naceu na Rúa Socorro, aquí diante do Orzán, e sabemos que de neno se foi para a cidade Vella, na Porta de Aires, donde está colocado o Stolp, non? Pero non sabemos prácticamente nada, eu non atopei en que colexios estudiou, eso todo non atopei. Bueno, temos algunha información de prensa sobre un Julio Martínez Arias moi vinculado á Rúa de San Andrés, ¿no? Por anuncio de a tienda e algún saldo que anuncia, e logo porque ele era membro dunha sociedade que tiña billares, ¿no? O que si sabemos é que en 1930 abandona o fogar familiar rumbo a Madrid. O detonante, segundo a memoria familiar, sería unha forte discusión entre Julio e seu pai. O pai, funcionario da Deputación e organizador das festas do Rosario, era de carácter forte e autoritario. Mi abuelo, yo no lo llegué a conocer, murió cuando mi hermano era pequeño. Según cuenta mi madre, era un poco ordeno y mando, ¿no? Pero después, por otro lado, era generoso, ¿no? Pues si tenía que hacerte un regalo, era generoso con los regalos, pero había que hacer lo que él decía. Era después un hombre con mucho don de gentes, con mucho carisma, tenía una personalidad muy fuerte. Este carácter chocaba co dun xove Julio, que era máis liberal. Pues los recuerdos bueno, que cuenta mi padre, o que contaba mi padre, es que aparte de que era muy buen hermano, que era muy cariñoso, después sí que tenía un espíritu un poco más moderno, más a la vanguardia, y mi abuelo era más conservador. Yo creo que por eso surge esa discusión en un momento que él, bueno, también era joven, porque igual tenía 20 años, y claro, hubo entre padre e hijo hubo un confrontamiento. Mi abuelo quizás por ser más conservador, por la época y tal, y él quizás por querer hacer otras cosas, y él por tener esa libertad que creía que se la merecía, fue cuando discute con mi abuelo y se va. Hai unha carta da avoa de Julio rogándolle que esqueza o acontecido e regrese a Coruña, chegando a ofrecerlle residir na súa casa, se non quería voltar a do seu pai. Pero o noso protagonista seguirá en Madrid, onde estudiará Enxeñería Agrónoma e traballará como viaxante de comercio. Porque el marcha lá e en principio, por lo que sabemos, dedícase a ser viaxante de comercio. É posible porque hai unha información dunha tienda de roupa en San Andrés, non? Que figura o seu nome en algún momento, hai un anuncio, non? É durante a estadía en Madrid, en xuño de 1936, cando casa con Carmen Mau, saínda de lúa de mel cara a Barcelona. Alí cólleos o golpe de Estado e Julio alistarase no exército republicano. Lembrades que en Natividad comentaba que non sabía que Julio estaba casado? Pois nas cartas que atopou había unha na que Julio lle contaba a Chercher o seu corto matrimonio con Carmen Mau de la Gándara. Carta de Julio Martínez Arias a su amigo Sal Charretier. Hace 7 meses que perdí a mi esposa, muerta a consecuencia de las heridas sufridas por un bombardeo de la aviación en Barcelona. Cuando estalló la guerra de España, yo me encontraba en Barcelona de viaje de bodas. Debido a mi situación militar, fui destinado a los frentes, separándome de ella. Fui muy desgraciado, pues contando todos los permisos que tuve durante la campaña, pude estar 35 días con mi mujer. Así que contando 20 días de mi viaje de bodas y mis permisos, suman 55 días de matrimonio. Solo pido a Dios que tenga a la pobrecita en la gloria. Pobre Carmen. Con mi mujer tuve relaciones 2 años. Se llamaba Carmen Mao de la Gándara. Sus padres, es decir, su padre, pues su madre es muerta, vive en Madrid. Es el dueño de la fábrica más importante de cervezas en España. Es la casa Mao. No exército republicano, Julio entrará co rango de capitán, posiblemente polos seus estudos académicos. É ferido no peito na batalla de Belchite, estando hospitalizado 40 días. Recuperado na fronte, non poderá evitar a derrota do exército republicano e o 4 de febreiro de 1939 cruza Francia polo paso de Les Petrus, sendo internado no campo de refuxiados de Barcarés. Ante a inminencia do estalido da Segunda Guerra Mundial, o Estado francés comeza a reclutar voluntarios entre os refuxiados españoles para fortificar as fronteiras. En abril, Julio enrólase nun deles, construindo e reparando infraestructuras na fronteira entre Francia e Italia. En setembro alístase nos rexementos de marcha dos soldados estranxeiros, onde figurará como sarxento. Aquí, Julio recibirá un novo golpe da vida, ca súa degradación. A el mátao, de alguna maneira, que durante unha guardia dos soldados se vayan á taberna, estando el de oficial de guardia. Aí vano degradar, non? Eso ten que ser durísimo e vai ser probablemente duro para todo o seu futuro, porque xa non é o mesmo combatir de cabo que volven a facer cabo, caporal, aparece, non? É un momento próximo porque necesitarían cabos e non sería o mesmo ir de suboficial ao frente dunha sección que ir de cabo á frente de un pelotón, non? Imaginamos que este momento debeu de ser de inmensa frustración para Julio, un home que durante toda a contenda española demostrara ser un bo capitán, un home valente que chegou a ir só pola fronte rescatando os soldados republicanos que quedaran illados. Pero é neste momento duro, cando nun permiso, tras perderse buscando a casa que lle cedera o doutor Almonsino, compañeiro seu no exército, coñece unha figura que será clave no resto da súa vida, Charles Charretier. Charretier era un presbítero que tiña unha parroquia nas aforas de París, que Julio Martínez Arias coñece de casualidade. Este médico dalle unha dirección para que poda dormir e logo achegarse a París e buscar a xente, non? El pérdese, veo da ventana, Charretier ve a un home perdido paseando pola rúa, é un arrabaldo de París, e fálalle, e aí tal. Charretier acolleo, xa desde o primeiro momento, para empezar, non? E logo el coñece a filla de Charretier. Enamora da filla de Charretier, hasta o punto de que máis adiante vai a pedirlle un pouco a Charretier a mao da filla, non? E Charretier contalle que non está en París, que está dando clase, todo eso, e elude a situación con bastante elegancia, sin ferir, non? Charretier vai aceptar o papel de ser intermediario entre as cartas de Julio e a familia, porque Julio quere ser celoso con respecto á información que reciba a familia, porque non quere saber, non quere que saiban que primeiro está nun campo de concentración e logo prisioneiro nun estalag, nun novo conflicto. Entón, envía a través de Charretier unhas cartas nas que conta media verdad. Non conta toda a verdad, non? No marco desta relación de confianza, afecto e intimidade, Julio abrirase con Charretier e nos permitirá coñecer o seu estado de ánimo ante un novo golpe da vida. Defendendo as pontes esclusas do río Aisne, na zona das Ardenas, punto polo que internou o exército nazi en Francia, é ferido no muslo dereito, en un costado. Permanece 28 horas abandonado sobre o campo de batalla, ata que é apresado polos alemáns e ingresado nun hospital como prisioneiro de guerra. Pues mira, yo tengo una versión de que era, fíjate tú, era creyente, era una persona que no perdió la esperanza, porque las cartas era lo que decían. Hombre, tenía sus momentos que se derrumbaba, porque cuando se derrumbaba hacía una letra malísima, se le veía, no sé si por el nerviosismo o igual por lo que estaba viviendo allí. Otros días tenía mejor letra o porque se encontraba mal, pero que él siempre tenía como la esperanza de que iba a salir de ese campo de concentración y que iba a volver a ver a su familia. Era lo que él quería. Se le veía una persona muy humana, también se le veía una persona a través de las cartas, yo creo que soñadora, soñadora, un romántico, diría yo. A esta esperanza que transmiten as cartas contribuiu o feito de que Julio era cuñado de Ramón Muñiz Lavalle, cónsul argentino en Glasgow, ao que se encomendou, sen éxito, para tentar sair da delicada situación na que se atopaba. Lavalle fora un escritor, xeógrafo, bueno, fixera un escritor de viaxes, fora diplomático en Glasgow, en Inglaterra, cónsul, que é unha figura que Julio vai a invocar todo o tempo nas cartas, porque el sigue pensando sempre que o seu cuñado, cónsul argentino en Glasgow, vai a conseguir sacalo dos lugares nos que está, sobre todo de Francia, cando cae ferido do hospital. E logo no primeiro dos stalag nos que está. El sempre está esperando que chegue a carta porque el lle escribe, non?, ao consulado de Glasgow. Pero este home xa non está en Glasgow, xa fora trasladado a outro lugar na carreira diplomática. Non houbo escapatoria para Julio. O 24 de setembro de 1940 hai en Berlín unha reunión entre Ramón Serrano Suñer, ministro de Exteriores franquistas, Hitler e o propio Hitler. Ao día seguinte, unha circular do goberno nazi establece que os combatentes da España Vermella que se atopen nos stalags serán conducidos a un campo de concentración en territorio do Reich. E Julio, ferido, chegará a Mauthausen o 12 de maio de 1941, onde recibirá o número de matrícula 3406. Conta recentemente finado Carlos Hernández de Miguel no seu libro Los últimos españoles de Mauthausen que ao chegar os facían formar espidos na praza do campo e alí, tras estar horas agardando, aparecía o xefe, que apoiado por un preso traductor dicía mentres sinalaba a cheminea do crematorio: "Vosotros, que habéis entrado por esa puerta, solo podréis salir del campo por aquella salida". Volvemos ao mesmo, era un inútil para un campo como Mauthausen. Non tiña habilidades como a fotografía, non estaba en condicións de traballar na canteira, non tiña, era para o exército nazi era un parásito, digámoslo así, non había ningunha humanidade, non importaba a vida, non importaba a persona, só importaba a persoa como animal de traballo, non? E el non podía. Despois das feridas que recibira, e nas condicións nas que estaba, non podía, non sobreviviría moito. De feito, non sobreviviu moito, non? Julio faleceu o 7 de setembro de 1941 no castelo de Hartheim, un castelo que servía como subcampo de Mauthausen. Foi precisamente Charretier, ao non saber máis do seu amigo, quen investiga e descubre que Julio faleceu en Mauthausen. E con esta información escribe nos anos 40 a familia de Julio. Cando Charretier escribe a familia, escríbelle dicindo ademais que investigou en Francia os mortos en Mauthausen porque recibiu unha información de que moitos españoles morreran alí, e el quen descubre que estaba en Mauthausen e informa a familia do destino que correu Julio, non? É dicir, Charretier era un tipo estupendo, máis alá de que deixa de saber de Julio, teima por saber del, non? A notificación oficial do falecemento de Julio non chegaría ata os anos 60, pero gracias á bondade de Charretier, a familia puido coñecer o destino de Julio moito antes. A memoria familiar tamén lembra como reaccionou o pai de Julio. Y creo que mi abuelo, con todo lo de ordeno y mando que era, creo que se sintió culpable por no haber sido un poco más aperturista, a lo mejor con alguna cosa por la que hubiesen discutido y no le hubiera dado el valor que tiene, sino lo de las palabras que le pudo haber dicho un crío de 20 años y que él en ese momento no lo vio así porque mi abuelo también fue militar y su padre también, venían de una familia ya muy estructurada, muy... Claro, venía educado de otra manera, no darse cuenta de que a lo mejor cada uno puede tener su propia forma de pensar y que no solo hay una manera de pensar. Hoy no voy a hablar de quién era mi tío ni de su historia. Hoy, cuando llegué al ayuntamiento, aún habían dado las 10 de la mañana. Oí las campanadas del reloj y me anunciaba algo. Me anunciaba que hoy era el día, que algo iba a pasar. Tenía un sentimiento de victoria, pero de tristeza al mismo tiempo. De victoria porque por fin se hacía honra a todas estas personas. Y de tristeza porque esto para mí es como un funeral, un entierro. Estoy viendo ahí a mis abuelos, a Julio, a Estrella, a sus hermanos, a Eladio, a Juan Gabriel, que era mi padre, a Josefina, a Estrella y a Gabriel Emilio. Veo a sus tías, Peruba y Maruja. Veo a su primo, Julio Antonio. Están aquí hoy para darles su adiós.